Papá, sabes que en Galicia unha vez se van a facer un especial Cegai polo seu aniversario, polo 20? O Cegai, o 20 aniversario, o mítico Centro Galego das Artes de Imaxe? Sí, o mesmo. 20 anos, pois mira que non temos visto exposicións fotográficas e descoberto boas películas ali, que ben. Sí, pois van a traer algunhas e proxectarlas na biblioteca dos Rosales. Aquí nos Rosales? Sí. E cando empezan? A inauguración é o vindeiro venres 14 de outubro, cunha sesión dedicada a curtas galegos. E tamén vai haber unha exposición de fotografías da colección persoal de Julio Cortázar. De quen? Dixeches Julio Cortázar? Sí, Julio Cortázar, o mítico escritor argentino. E outra de cartéis de cine vintage. E para nenos non hai nada, seguro que sí. El 10 de noviembre a las 7 de la tarde en la Biblioteca Infantil habrá una sesión de peli de animación para niños y niñas. Además, contaremos con la presencia de 2 creadores de dibujos animados para que nos expliquen cómo se hace. Genial. Temos que cancelar todos os compromisos para o vindeiro día 14. Imos ver bo cine galego, aquí nos Rosales. Xa o fixen. Nena, ti és moito, estás en todo. Compañeros, dejemos la partida y vamos a ver cine galego a la biblioteca.